Buenas tardes a todos los ateneístas y asistentes a esta conferencia. Era alguna asignatura pendiente de Ateneo que estuviesen las matemáticas aquí presentes y por fin lo hemos conseguido. Y tenemos aquí un invitado especial que es Felipe Galo, que nos va a hablar del origen de los números. Existe un cierto debate acerca de las matemáticas, si fueron una creación del arte o si fueron un instrumento como la ciencia. Las matemáticas desde un principio han tenido un fin práctico, el arte para entender y tratar de explicar lo que parece. Con el desarrollo posterior de ustedes se puede hablar, generar un matemático, un debate ahí permanente, entre las matemáticas que llamamos matemáticas aplicadas, la rama de las matemáticas destinada a la aplicación de conocimientos matemáticos de otras ciencias, o las matemáticas puras, que se desarrollan en sí mismo sin buscar esa necesidad de una aplicación concreta. Algunos de estas matemáticas se llaman inútiles, pero la historia nos dice que lo que en un momento determinado no tiene aplicación, pasado los años o los siglos, sí tiene una aplicación práctica. Y en la larga de la historia hay muchos ejemplos. Hoy en día las matemáticas se usan en todos los campos de la ciencia. Por supuesto en las ciencias experimentales, pero también en las ciencias sociales, en medicina, etc. En la sociedad actual nos encontramos que vivimos lo que se dice en un entorno digital. Este entorno podríamos llamarle también entorno numérico, la palabra digital. De hecho, en francés se utilizan el término numérico de digital. Tenemos que ser conscientes que cada vez que hablamos de digitar un archivo, sea de texto, sea de imagen, o sea de algo, estamos transformando este archivo en un paquete de números. Para hablar del origen de las matemáticas hay que remontarse al origen de los números. Y de ahí lo acertado del título que eligió Felipe Galo para esta conferencia. A origen de los números, la necesidad de un misterio. Los números nacen de una necesidad de contar, de medir, de describir el entorno. Pero a su vez, al descubrir los números, el hombre se encuentra con un universo propio, fantástico, desconocido y lleno de secretos y de misterios. Este universo va creciendo con el paso del tiempo, aparecen nuevos números, los naturales, pues aparecen los enteros, aparecen los racionales, los irracionales, los complejos, etcétera, etcétera, etcétera. Pero siguen produciendo grandes secretos y una gran fascinación en los matemáticos. Para hablarnos de esto, tenemos como invitado y conferenciante a Felipe Galo, profesor del Departamento de Álgebra y Unidad de Santiago, licenciado en Matemáticas por la Universidad de Santiago de Compostela, doctor en Matemáticas por la McGill University de Montreal, autor de diversos trabajos de investigación y divulgación de las matemáticas, organizador de varios congresos y seminarios de talleres de investigación. En la actualidad participa en un proyecto europeo por la creación de la Biblioteca Europea Digital de Matemáticas, cursos para profesores de matemáticas sobre resolución de problemas, para que tuve la suerte de asistir a algunos. En la actualidad imparte docencia en la Facultad de Matemáticas y en la Escuela Superior de Ingeniería de la Universidad de Santiago. Vicedecano de la facultad durante el periodo 94-97, premio de social en innovación educativa y mejora de la calidad docente en 2004-2008. Desde 1999 organiza la fase galega Olimpiada de Matemáticas española y preparador del equipo olímpico gallego de las matemáticas. En 2008, jefe de la delegación española de la 48 Olimpiada Matemática Internacional. Tengo que añadir a esto, como profesor de secundaria de estudios de matemáticas, que Felipe, bueno, no solo Felipe Galo, sino toda la Facultad de Matemáticas, su implicación, su relación y su apoyo a los profesores de matemáticos continuamente, a base de jornadas y de cursos. Yo puedo contar que hace un mes tuve que ir a la facultad, fui a un curso y me encontré un sábado por la mañana de diciembre. En un aula estábamos los profesores de primaria y secundaria trabajando allí con GeoGebra y Proyecto Gauss. En otra estaba Felipe Galo con la famosa Olimpiada. En otra aula estaban el Proyecto Espalmar. Pues una actividad dedicada fundamentalmente a apoyar y trabajar con los profesores de secundaria, cosa que tenemos que agradecer. Bueno, Felipe, bienvenido a la Ateneo y gracias. Cando me propuxeron facer unha
chato para incluir no ciclo do origen da vida, pois, como sempre, a primeira reacción foi dicir el nome, é o que facemos todo, pero en mí non é tan fácil de convencer así como un nome. E dice, non, tens que pensarlo, pensa como aquí uns días para pensarlo, o día siguiente volvemos a chamar e dice, bueno, vamos contigo para xaneiro dos unidos. Entón, o único que me quedou foi, pois, fijar na rama. O tema da historia dos números, pois, quizá estaría mellor contado por un historiador, por un antropólogo, que por un matemático. Pero eu pensei que, como matemático, podía, sen necesidade de implicarme moito nas cousas da xeografía, da propia historia, pois dar unhas pinceladas de como é o pensamento matemático a través dun concepto aparentemente tan simple hoxe en día, como son todos os conceptos matemáticos despois de ser creados, entendidos. Entón, pois, eso é o que pretendía contaros. Por se queda alguna dúbida, eu son entusiasta das matemáticas, a matemática é a reina de todas as ciencias. Digo porque non hai chamados entendidos, só porque vou comentar despois. A matemática busca verdades, algunas veces verdades ligadas á realidade. Acaba de tocar un punto candente que entón que a matemática se ten que ser aplicada ou se ten que ser a matemática pura e abstracta, que sin os puntos suspensivos para darlle cabida a todos, pero tamén fai vertixinosas abstraccións. Eso é característico das matemáticas, e estas abstraccións, verdades que se buscan con elas, pois deixen de ter todo tipo de diferencia coa realidade física. Non só as busca, sino que, a parte de buscalas, que podría ser unha labor encomiable en sí misma, trata de demostrar verdades, non? E estas verdades matemáticas son intrínsecas, son absolutas, e son independentes de calquera aplicación práctica, é dicir, non dependen de que veña despois un experimento deste ou daquele tipo para confirmar que esta verdade é así. Entón, estes son primeiros parámetros nos que nos involucran. Pero hai que poñerse de acordo. Hai que poñerse de acordo entre o que é abstracto e o que é concreto, e quizá, pois, se pensamos en matemáticas, eu non o vou facer, vou simular que o fago. Que pregunto, alguén sabe o que é o 3, o que é o 15, o que é o 9? Pois, do punto de vista matemático, ao mellor, non sabemos exactamente o que é eso. En cambio, na realidade, pois, máis que ben, pois, sabemos dicir que son 3 ovos, 15 ovellas, 9 votos, o sea que o concepto abstracto de 3, 15, 9 se vai acompañado de obxetos, porque é outra cousa que se é comprensible, pois é fácil de entender. Entonces, podíamos concluir que para que queremos matemáticas abstractas que non entendemos ou que nos dan medo, se temos a realidade na que nos manexamos ben e entendemos. Pero se agora fago 3 ovos multiplicados por 15 ovellas dividido por 9 votos, isto é, naturalmente, é inimaginable, que sí, non hai maneira de entenderlo. O sea que a realidade pode que sea fácil de entender, pero unha vez entendida, pouco se pode facer con ela. Mentres que en matemáticas, 3 por 15 dividido por 9 non só o sabemos fazer, sino que ademais sabemos que é igual a 5. O sea que o que por unha parte é complicado, por outra é fácil. Porque unha parte é fácil e é comprensible, en si mismo inamovible, e nada máis de eso. Entón, se nos vale isto como exemplo de que hai posicións que podemos tomar a favor da realidade ou a favor da parte abstracta, que unha é versátil e a outra pois é o que é, pois empezamos a poñernos de acordo. A verdade matemática dicíamos que é abstracta. Cando digo 3 por 15 dividido por 9 igual a 5, eso non depende de que sepamos que vale 5, non sepamos que é 5, que é unha verdade que en sí está aí acuñada e que non ten misterio ningún no contexto que temos. Esa verdade que nos seguía é innata aos números, en general, pois a verdade abstracta é innata a todo o que as matemáticas representan, non? É indiferente, é independente da realidade concreta, neste caso de aquí, dos obxectos, incluso de nós mesmos. Toquei en algo que Antón tamén apuntou, como tuvemos outro día uns intercambio de opinións ali, pois máis ou menos abriu-me algunhas pistas sobre que cousas debía puntuar e cuáles pois para quedar despois para o debate, non?
Mas foi sempre así. É dicir, esta verdade que temos aquí, que hoxe entendemos que é obvio que a verdade abstracta depende das matemáticas, que non depende da realidade concreta, que hai cousas que se fan en matemáticas que non se fan en realidade, etc. Hoxe entendemos de modo natural, porque todos sabemos analizar números, analizamos, neste caso, este exemplo, analizamos as reglas de aritmética e todo isto, non causa ningún problema, non se nos mezcla un contexto con outro. Pero foi sempre así. Cando empeza o ser humano a facer as distincións entre a realidade e o concepto ese que hai, ou cando xurde na súa cabeza a mesma idea humana, como foi quen, partindo de onde partía, de chegar a descubrir esta serie asombrosa de procedimentos, os objetivos, como son grandes tiros, unha serie asombrosa de procedimentos matemáticos que están postos aí. Estas preguntas eran o que eu pretendía poñer a semente para que podan ir florecendo cada un de nós, repetindo un pouco a historia do que está posto aí, a través dun periplo hasta a origen das matemáticas, hasta o nacemento do número. En realidad o que quero fazer é dar un paseo por aí, por as distintas etapas do desenvolvemento da inteligencia, e aquí, non sei, co auditorio que é variado, deste mamífero bípedo a cuya especie nos orgullecemos de pertencer. O sea que este é o contexto e este é o plan de trabalho. Os números. Como vou dicir unhas cousas a continuación que son un pouco equívocas, adianto xa o titular de que é a máis fermosa creación da inteligencia humana. O sea que non é algo que aparece, nin que ven implementado de fábrica, nin que, pues que foi un accidente de reacción nuclear, é unha creación da inteligencia humana. As matemáticas antes de ser unha ciencia, pois, por exemplo, a química, ou outras moitas ramas de disciplina do cerebro, pois foi, imagino, que un conxunto de métodos empíricos aplicados á vida práctica da xente que nos foi precedendo. Había unhas necesidades, descubríanse uns procedimentos os quales, sin sistematizar, o que consiste a ciencia en general, pois foi o que deu saber. Hai que poñer unha imaxe para vamos poner en contexto de que tipo de dificultades podía ter a xente inicialmente para requerir matemáticas, posiblemente fosen das primeiras esta aquí, non? Pero a matemática ten unha base biolóxica tamén. Eso, o sentido do concepto de número, ou de idea de número, da utilización que facemos dos números, pois hai todos experimentos que comproban que está tamén en moitos animais. Por iso dixen que era unha creación de inteligencia humana. Non quero quitarle ningún ápice de valor, por feito de que algúns animales sepan algo de matemáticas, non vamos a decir que eso non é así. Por exemplo, se de 4 ovos dun niño quitamos un, pois aparentemente na maioría dos casos non pasa nada, o paxaro volve ali, pero se le quitamos 2, o paxaro abandona o nido e acabouse a cuestión. Parece ser que o paxaro confunde 3 con 4. Conta 1, 2, pero 3, 4, xa os confunde. Eso sería. Pero hai unha base. Se agora comparamos con nós, pois tampouco nos poñamos que sabemos máis nin que sabemos menos, porque un famoso biólogo antropólogo que morreu a principios do século pasado, pois conta un relato de unha coruxa que sabía contar hasta 4. Non é só un 2, pois o experimento era que a coruxa fixera un niño no alto da torre do castelo, o señorito podía molestar, e entón mandou un par de servos ali para que subisen e dicirle, cando chegades ali, vais a marchar, baixades un, quedas o outro, cando volva, zas, collemos a zar. A coruxa non volveu hasta que non baixou. Dice, bueno, ao día seguinte mandou 3, quedou un e baixaron 2, e a coruxa, pois, seguiu igual. Ao día seguinte mandou 4, quedou un, baixaron 3, e non tuvo éxito hasta que mandou subir a 6, baixaron 5, a coruxa non sabía contar máis que hasta 4, e colleron. Eso foi. O sea que, ainda que os animales en general van hasta 2, hai os que van un pouco máis alto. Sin saber contar, o cerebro humano todo apunta a que non distingue máis de 4 elementos. Postos enfrentados con 4 obxetos ou con máis de 4 obxetos, sin contar,
non é capaz de percibir a magnitude, no sentido de que isto é o que dicen os neurocientíficos. Eu teño aquí un exemplo que non vale para nada, pero dos vedes que escribiu perfectamente, e se poño isto, xa, sin contar rapidamente, non somos capaces de percibir quanto hai. O sea que, sin literatura, é dicir, sin adestramento, pois tampouco estaríamos moito máis alá das coruxas, non? O sea que tampouco vai para tanto, non? Nin tampouco. Hai linguas de eso está documentado, de certas tribus das que dicimos pouco desenvolvidas por a conta que nos ten, de, pois non sei, como Zamilo, de Australia, ou de África, na que na súa lingua non teñen termos para distinguirse, para referirse aos números. Teñen un termo para un, teñen un termo para dos, e o termo que utilizan para ir adiante é algo que podíamos traducir por un montón, ou por varios, ou por unha cousa destas así. O sea que, ainda hoxe, xente que se saliu da, digamos, mainstream, da corriente principal, pois encontranse con dificultades para desenvolver o que nos entendemos tan rápido. Hai outras, sobre todo as linguas primitivas, máis antiguas, nas que utilizaban palabras diferentes para referirse a unha ou dúas cousas dependendo do que fose. Por exemplo, como se nós hoxe en día non coñecésemos o número 2 e dixésemos par de zapatos, parella de vacas, vedes, non temos dous, para unha cousa dicíamos par, ou dicíamos parella, ou para cousas así, pues, eso me decía, non? Hai linguas nas que non teñen o concepto, como se non entendesen o concepto de número, só entenden a representación que dicíamos antes, ao principio, cando distinguíamos entre matemáticas e a realidade, por decirlo así, non? O sea que o concepto de matemática, o concepto de número, aquí, non foi repartido para todos en un medio implementado de fácil. Isto é o que penso. Quedaba que isto dicir, por exemplo, nas nosas linguas utilizamos singular plural. O sea, que non máis alá máis atrás dos paxaros que van hasta nós. Singular plural. Hai outras que teñen tres, que vamos, nós, singular e plural é onde estamos. O sea que algo terá que ver tamén isto con desver contado. Bueno, entón, imos a ver se somos capaces de recrear rapidamente o nacemento do número como concepto e despois daremos o paseo pola historia para que vexamos o tempo que se tardou en facer. Por exemplo, temos aquí coleccións de obxectos e aquí unhas ovellas, uns bisontes que temos aí e aquí teño tamén unha colección de obxectos, ainda que non pareza, pero é en ese pauciño que teño posto aí hai tres muescas e teño unha colección de esas muestras que están postas aí, e aquí tamén teño unha colección de obxectos que son os dedos que están postos aí. Estas son coleccións que están. O número 3 como concepto é o que comparten todas as coleccións que se poden poñer en correspondencia un a un con calquera destas que teño postas aí. Non sei se repito outra vez, pero como está escrito aí, quizá. O número 3 como concepto é o que comparte cualquier outra colección que se pode poner en correspondencia un a un con estas que está posto aquí. Esta é a definición, o sea que se agora explico que isto das correspondencias un a un, xa pode xa poder, porque xa deixarei un concepto ben metido. Pero, o sea, é diferente, que ainda non sabemos que é o que se comparte, non sabemos se é tangible ou non é tangible, e xa estamos dispostos a asumir que entendemos o que é o número, marcharemos de aquí todos contentes. Non, o número 3 é o que comparten todas as coleccións. Bueno, unha correspondencia ou non, por exemplo, teño aquí estas dúas coleccións de obxectos que teño aquí, o círculo para que non se me dispersen, a colección os obxectos é o que está dentro, non? Pois é unha cousa como esta, pois cada un vai a un, non hai dous que vayan ao mismo, e tampouco hai ningún que se quede só, non? Estas dúas coleccións non estarían en correspondencia un a un, estas sí, estas non. Tampouco esta estaría porque esta non tiene onde mandalo, vedes? A cualquier sitio onde mande, pois xa había outro, sería dous outro. O sea que o prototipo, o paradigma de coleccións pequenas que están en correspondencia un a un, son estas dúas que teñen postos aquí. Bueno, pois o que comparten todas as coleccións que se poden poner en correspondencia un a un con cualquiera destas que teño aquí, ou os tres dedos estos que están señalados, ou os tres muescas que están postas aí, é o concepto do número 3. E isto que está posto para o número 3, pois, obviamente, xa saberíamos reproducirlo para cualquier colección, non? Despois veríamos órdenes de magnitudes e todo eso, pero eso é moito máis verdadeiro que o concepto en sí, que temos posto.